Vamos a dar comezo a este pleno extraordinario do 24 de outubro, sendo as 12:02 horas. E, empezando por primeiro dos puntos, a ratificación da ausencia desta sesión. A ausencia desta sesión ben precedida polos tempos que nos marca o Ministerio para a presentación de toda a documentación deste plan de asunto, de asuste. Tamén está condicionado porque había unha serie de empresas pois, que se tiñan que acoller a este, bueno, a este plan de asuste para, de alguma maneira, pois, abonar esas facturas pendientes de pago e reducir o período medio de pago, que é a grandes rasgos do que se trata este pleno de hoxe. E voulle pasar a palabra ao Grupo Popular. Si hai que ratificar a ausencia por esos motivos, sobre todo pensando no benestar dos prevedores que teñen pendiente de pago esas facturas, pois benvido sea este pleno con esta urgencia. Vale, que pasamos. Sí que non estamos de acordo na hora que se convocou, perdón. Non estamos de acordo na hora que se convocou porque consideramos que en hora que para a xente que traballa en empresas non é fácil que as 12 da mañán que se podan liberar, inda que en teoría teñen obligación, pero bueno, un pleno urgente, un pleno ordinario que se convoque para esta hora ten súa lógica, pero se convoca con tempo suficiente para poder justificar na empresa a asistencia dos concejales correspondentes. Pero consideramos que un pleno extraordinario convocado a esta hora pues realmente é un motivo para que moita xente xa non poida vir por temas laborales. Simplemente comentar que entendo perfectamente o que nos comenta a señora Pose, pero, bueno, creo que xa se justificou esta urgencia, non, bueno, pues son os tempos que nos marca o Ministerio. Simplemente para facer un pouco de memoria, quero derimirme o ano 2013. No ano 2013, cando gobernaba o señor Antonio Landeira, vostede era concelleiro de Servizos Sociales, convocaron un pleno similar para un plan de ajuste, que eu, na verdade, teño que defender ese plan de ajuste do ano 2013, porque penso que cada X anos pois, hai que regularizar X tarifas para conseguir chegar aos máximos veciños posibles. Ese pleno fora convocado no ano 2013, repito, para un plan de asuste, e fora convocado, curiosamente, ás 11 da mañá. Entón, non defendo pois, que probablemente tiñamos que intentar pois, fazer algo máis tempo, é condicionado de eso que comentei antes, tamén condicionado pois, porque intervención pois, conseguiu unha plaza en Santiago, bueno, simplemente penso que se hai tamén que facer memoria e facer memoria do que fixeron outros políticos a largo de moito tempo. Paso yo un segundo turno. Normalmente, cando se facía un cambio de horario, facíase un previo consenso cos concejales, que en este caso non se contou con nada para nós. En outros casos, en outros tempos, sí se ten feito para horario. E o tema do interventor, vemos que temos aquí ahora mismo a persona que está sustituindo e non é cuestión de que haxa interventor titular ou non, ou en este caso o sustituto, para justificar esta hora de pleno. Vale, pareceme perfecta a explicación, pero curiosamente pues, dediquelle uns minutos a saber que pasara no ano 2013 e non houve ningún tipo de reunión para consensuar ese pleno. De feito, temos aquí pues, a noticia dese pleno que se convocara para as 11 e non houbera consenso ningún. Pues creo que o vimos todos. Vamos a pasar entón a votar a ausencia deste pleno. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado por 7 votos a favor e 4 abstencións. Vamos a pasar entón ao punto máis grosso destes dous os que nos quedan. Este punto pois, é a aprobación do plan de asuste. O plan de asuste, pois, a grandes rasgos, consiste en estabilizar o noso concello. Hai que comentar que neste plan de asuste acolleronse obligatoriamente varios concellos dos 93 da Diputación da Coruña e hai outros que se acolleron voluntariamente. Estuve falando con moitos alcaldes desto, eu penso que para concellos pode ser unha debilidade, para nós é unha fortaleza, porque creo que este plan de asuste vai a marcar o porvir do Concello de Santa Comba, intentando de alguma maneira ter máis fondos e non depender sempre para que as inversións pois, de fondos extramunicipales. Antes de votar a inclusión na orde do día, quería pasarlle a palabra ao Grupo Popular. Hombre, eso de que eso sea un éxito para o Concello de Santa Comba me parece unha vergonza.
porque realmente, efectivamente, hai concellos que se poden, como fora nesa época, adherirse a un plan de ajuste de forma voluntaria ou de forma obligatoria. Cando a Hacienda nos obliga a ajustarnos a este sistema de gestión, a esta formalización, que incluso hai que formalizar logo o préstamo, a este mecanismo de pego a proveedores, eu non considero que sea un éxito para o futuro. Realmente é unha vergonza dunha mala gestión que levamos de ano e medio, e aquí están os resultados. Entón, xa sei que a usted lle gusta enmascarar a realidad, mentiras de todos os días, pero a realidad témola ahora mismo, no día de hoxe, trendo esta resolución en donde a Hacienda nos obliga, non nos decide que si queremos facer ou non con os medios. A obligación da Hacienda, eu creo que é unha vergonza para o Concello de Santa Comba, non o considero como un éxito. E, bueno, pasaremos a discutir durante o largo de todo este punto. Simplemente, nada, pois vamos a pasar entón a votar a inclusión deste segundo punto na orde do día debido a que pois non se convocaron, por motivos obvios, non se convocaron as xuntas informativas correspondentes. Vamos a pasar a votar a inclusión. Votos quería, a favor. Quería pedir un turno de palabra sí, antes perdón, de votar a inclusión. Sí. Adelante. Perfectamente. Entón, ahora mismo estamos aquí votando a inclusión do asunto no orden do día porque non hai comisións sí. informativas. Eso é obligatorio. Sí. Esta mesma pregunta facía eu no pleno do POS, fai un mes, en donde, como non estaba vostede, eu fixen que non se fixo a votación da inclusión do asunto no orden do día e non había comisións informativas previas das obras correspondientes. Entón, eu fixen a pregunta de que si realmente era obligatorio facer a votación para incluir no orden do día o tema porque non había comisións previas, e díxome que non era necesario. Entón, a incongruencia do señor alcalde. Unhas veces é necesario, outras non. Non, espera un segundo. Consultou, non respondeu, dixe que non. Pero, vale. Pero non o consultou si realmente había unha incoherencia, pois deberíase de facer. E a consulta realmente fui por encima, porque nadie se preocupou de ir a un ROF ni nada. Bueno, o normal é que si realmente houbera que facelo, xa previamente, como a señora secretaria o trai, estuvera claro. Eso non se decide no momento do pleno si realmente é necesario ou non. Eso traise, hai que relo preparado. Está visto que non se preparou porque o señor alcalde non se preocupou e o señor secretario, que estaría en ese momento pois sustituindo, tampouco ten que estar pendiente de si está ou non a secretaria titular. Entón, pareceme unha falta de gestión, unha falta de que así é como vai o declive deste Concello de Santa Comba. Ah, perdón, que decía no último pleno que si por el fora as comisións informativas esa non existirían. Aplico o ROF, elimine as comisións informativas, que non teña por que haber esta votación previa cando non hai un informe dirimente da comisión informativa, aplique o ROF, non aplique o ROF, así vai ir o futuro do Concello de Santa Comba, gracias a un regidor como vostede, que só aplica o que lle interesa. Nada, bueno, simplemente comentar que, pareceme, non vou utilizar expresións como vergonzoso, pareceme unha falta de respeto á persona pois, que ese día ejercía de secretario, eu penso que se hai algún problema con que se incumpliu calquel tipo de normativa, non vi ningún escrito do Grupo Popular no registro do Concello de Santa Comba, animo e insto ao Grupo Popular que non deixen caer as cousas nos plenos, senón que investiguen un pouco máis, que presenten un escrito e que pidan explicacións por escrito que ya estará o secretario, que son as figuras nas cales nos temos que respaldar. Se o secretario accidental do Concello comentou que non era obligatorio, eu entendo que non é obligatorio. Si fallou nesa afirmación, pois, neste caso, a acusación pois, que vostedes exercen neste pleno, eu penso que deberían non de tirar a pedra e esconder a man, senón de ir a este fondo da cuestión. De todos modos, vamos a pasar entón a votar esta inclusión, non hai segundo turno, vale, vamos a pasar a votar a inclusión. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Vamos a pasar, entón, a explicar o groso deste pleno. Vamos a ver. O Concello de Santa Comba ten unha serie de facturas pendientes de pago que suman máis de 2,5 millóns de euros. Cando entramos no goberno, había unhas facturas pendientes de pago de 1,100 e pico mil euros, que se foron aminorando pouquiño a pouco. Entón, dentro do Ministerio, pois, de alguna maneira, viron que o período medio de pago do Concello de Santa Comba excede o que marca o Estado e, pois,
decidiron dar esta opción pois, ao Concello de Santa Coloma, non opción, porque certo é que é obligatorio, e por iso vamos a solicitar un préstamo a 15 anos de 900 e pico mil euros. De todos modos, unha cousa é o que o Ministerio pois, nos exija de alguna maneira, nos e a moitos máis concellos, no contexto de que todos os precios van subindo de todo, e de alguna maneira non regularizamos co paso do tempo pois esta serie de subidas, condicionadas tamén con a serie de melloras que queremos facer. Vamos a pasar a falar do máis importante destas medidas que vamos a tomar. Como ven na documentación aportada, falase dun apartado pois, de generar unha serie de ingresos, de regularizar unha serie de servicios, no contexto de que xa, dende fai de máis de 10 anos, dende o Estado, indican que hai unha serie de servicios básicos, é unha serie de servicios que non son tan básicos, que nos indican que se teñen que sufragar cas tarifas dos usuarios. Neste punto, pois, non estou de acordo de todo, pero, bueno, sí que pois, os concellos teñen que ir avanzando, sobre todo, pois, para o día de mañán, ter un orzamento real superior e poder afrontar pois, novas inversións ou poder afrontar a mellora de equis servicios, como estamos demostrando neste ano e 4 meses que levamos de goberno, e vou a pasar a mencionar. Un dos puntos é a regularización do IBI urbano. O IBI urbano, pois, xa no ano 2013, o Grupo Popular, un segundiño, decidira facer unha regularización ao 0,50, ao 0,50 o IBI urbano. Que quere decir isto? Que pois, había un desfase nese momento, igual que hai ahora, entre os ingresos e os gastos que ten o Concello de Santa Coloma. Despois, pois, uns anos despois, 3 anos despois, pois, decidiuse baixar esa parte do IBI urbano, cando hubo concellos que sí que o deixaron mantido pois, nese punto. Tamén se fala de que se acollerámonos o chamado... Un segundinho, perdón. Bueno, a un plan de... concellos emprendedores. Ese plan da Xunta de Galicia acolléronse un tercio dos concellos de Galicia, entre outras peculiaridades, era a peculiaridade de ter que baixar o IBI urbano para acoller a empresas, para dar facilidades a empresas que se instaurana no Concello de Santa Coloma. Esa baixada provocou que o Concello de Santa Coloma deixara de ingresar cerca, cifras aproximadas, de 287.000 euros ao ano, que creo que se viu no declive, como utilizou usted esa expresión, no declive do Concello de Santa Coloma durante os últimos anos. Toda a xente que este vendo este pleno saben das peticións que levan facendo moitísimos anos e que non lle dá salida. Por qué? Porque o Concello de Santa Coloma non ten fondos reales, e sobre todo en obras, temos que esperar os plans de obras para afrontar pequenas actuacións que levan solicitando, como unha actuación que acabamos onte nas Fariñas, que se solicitou no ano 2009 aos diferentes alcaldes. É curioso de alguna maneira, pois a sorpresa desa persona cando viu chegar as máquinas ali. Igual cos veciños e as veciñas da prolongación da calle Galicia, que se acometiu unha obra que levaban solicitando desde a época de Miguel Pérez, porque de alguna maneira non se pudo afrontar esa obra con fondos propios, porque non había e non hai a día de hoxe os suficientes fondos para non ter que acollerse a un plan da Diputación. Entón, con esta regularización ao 0,50, o Concello de Santa Coloma vai a pasar a facturar 200, vai a pasar a ingresar de alguna maneira 287.000 euros, que se o traducimos aos 15 anos deste préstamo de 900 e pico mil euros, se traduce en que teremos máis de 4 millóns de euros máis de fondos para afrontar certas obras. Un exemplo é a petición dos veciños e das veciñas de Fontecada, que levan moitísimos anos pospedindo que se lle leva a traída de agua municipal. Entón, non hai outro sistema, non conozco outro sistema de intentar dar salida ás numerosas peticións que nos fan os veciños,
en cal concellos limítrofes, como é Dumbría, pois foi avanzando e o noso concello pois quedou anclado. Entón, temos que intentar buscar a medio plazo que o Concello de Santa Comba sea máis viable, o Concello de Santa Comba poda facer inversións. Por inversións non me refiro a un exemplo de pois invertir 50.000 euros na prensa e a outro tipo de inversións que non entendemos e nos acabamos de raíz con elas para buscar o que realmente necesita o concello. Independientemente do ronqueasa, dos díscolos, do traballo que fai a oposición, que eu entendo que o ten que facer, teríame que ver eu nesa tesitura de estar na oposición, e a xente fala, e hai un rumor externalizado, hai moitos rumores, algún infundado, que non vou ser eu que nos desminta, pero hai un rumor moi externalizado, moi interiorizado na xente, que polo menos ora fan algo, é moi simplista tamén, e estáse vendo. Para ben ou para mal, habrán outras cousas pois, que erraremos, pero estáse vendo movimento, sobre todo en obras, sobre todo en actividades tamén, que é outro dos puntos que vou a pasar a falar a continuación. Outra dos puntos que presentamos neste plan de asuste o das actividades deportivas. Xinaxio Municipal do Concello de Santa Comba. Cantos anos levaba solicitando a xente que houbera unha empresa de mantementos Coraina, unhas persoas que fan os mantementos, e canto tempo leva solicitando a xente un posible monitor o día de mañán para musculación, e canto tempo se leva solicitando a xente que se faga un cambio das máquinas, que, por certo, o día 17, pois foi o último día para as empresas presentar as súas ofertas, e vai haber unha mellora. Entón, un dos puntos, pois, é a subida da regularización do xinaxio municipal, que leva sen regularizarse, pois, probablemente desde Cabriu, e pasar de 22 a 25 euros pois, o bono individual, tendo en conta que se vai a mellorar pois, ese tipo de prestacións. Outras das regularizacións buscando a viabilidade dos concellos é o famoso recibo do lixo, que é pois, o que máis conoce a xente. Todos sabemos esa subida no canon de Sogama, e de alguna maneira temos que diferenciar na recollida do lixo que hai como dúas faccións. Unha facción é o que cobra a empresa por gestionar, por recoller esa serie de residuos, e outra é cando chega pois, a planta de Cerceda. É un servicio, como todos neste concello, e na maior parte do concello, deficitario, e no cal pois, vai haber unha regularización dun 20%. Que vai significar eso? Pois eso vai significar pois, que a xente que nas aldeas está abonando ese servicio, depois teremos que falar deso, porque estamos vendo que hai bastantes injusticias e hai xente pois, que, de alguma maneira, non está abonando ese servicio tan básico. Non lle voto a culpa a eles, simplemente voto a culpa a desidia dos políticos que estuveron no Concello de Santa Comba, que, de alguma maneira, nunca se sentaron a regularizar nada. Hai que ter en conta que a que ven este grupo a política, para que entre. Pois para, de alguna maneira, asentar o Concello de Santa Comba e o Concello de Santa Comba que teña futuro. Se pasamos pola alcaldía sin tomar ningún tipo de decisións, pois non creo que vayamos, de alguna maneira, a ser recordados. Esa subida e regularización do recibo do lixo, hai que ter en conta que hai concellos que, primeiro, o Estado xa nos indica, e os diferentes entes, que se ten que sufragar cos fondos do contribuinte todo o servicio. Que teríamos que facer para iso? Unha subida mínima dun 70%, que non estou de acuerdo. De alguna maneira, xa se indicou que probablemente impoñan, esperemos que non, porque vai ir ao bolsillo do contribuinte demasiado, eu penso que esta serie de regularizacións teñen que ir pouquinho a pouco, cada X anos, de alguna maneira, queren obligar que no 2025 os gastos que afrontan os concellos que a recollida do lixo, con esa parte da empresa para recollelo e despós toda a gestión en Cerceda, se sufrague íntegramente dos bolsillos do contribuinte. Hai concellos, outro día pois, tuve o placer de acudir a unha reunión con máis de 20 alcaldes de todos os colores políticos, hai concellos que van a subir o recibo do lixo un 100%, que van a duplicar. Eso vai a ser canto menos curioso. Nos con esta regularización, pois, un exemplo é, nas aldeas, as casas particulares pasarían de pagar 50 euros a pagar 60, e no núcleo, corregídeme se me engaño,
pasarían de 60 euros a 73. Vale, bueno, si me engaño, pues aclararé y no. Vale. Con estas medidas, pues o Concello de Santa Comba vai a ter máis fondos pues, para arreglar camiños, como me pide a xente, ou máis fondos para mellorar servicios, ou máis fondos para facer eventos máis completos, pero non máis fondos para contratar asesores da Coruña de por aí, ni non máis fondos, mentre eu sei alcalde, para pagar a prensa para salir e blanquear certa imaxe. Non fai falta. A xente está na calle, a xente venos traballar na calle, e non fai falta salir no, na Voz de Galicia. Falábamos da regularización do IBI, que vai a supor que o Concello de Santa Comba teña 287.000 euros máis o ano. Falamos do recibo do lixo, que quedamos pendientes aos indicativos que nos den do Estado e da Xunta de Galicia para ver se si finalmente no 2025 teñen que sufragar todos os gastos, que son, será pues, unha partida que terá o Concello de Santa Comba para afrontar certos gastos e inversións de 115.000 euros. Con estas dúas medidas elevamos 400 euros máis de ingresos e acercámonos de alguma maneira a un dos objetivos que nos marcamos pues, cando nos entramos nesta aventura de que o Concello de Santa Comba ao final deste mandato, pues, de alguma maneira, teña un orzamento real, uns ingresos reales, deixando de lado os plans de obras, etcétera, etcétera, os ingresos reales de máis de 9 millóns de euros. Entón, vais a conseguir o objetivo con creces. Despois, pues, bueno, falase de outra serie de actividades que se van a regularizar. Certo é pues, que hai actividades, bueno, decir directamente, como a de actividade de deterioro cognitivo. Cando chegamos ao Concello de Santa Comba, había un medo moi grande dos usuarios, de para min creo que é o mellor servicio que funciona do Concello de Santa Comba, teño que dar a nora boa pois, aos profesionais pois, desa empresa, ese servicio hai que empezar de alguma maneira a sufragar pois, un mínimo de entre un 50 e un 70% dos gastos. O que non se pode facer é ter un servicio, como facían gobernos anteriores, e no verán mandar aos señores para casa. No verán non hai que cuidalos. No verán van para casa e non teñen esas tres horas as familias que de alguma maneira pois, son refugio peles para facer as súas tarefas diarias ou para que esos señores e señoras de alguma maneira pois, teñan certas sinergias pois, con outros compañeros ou compañeras. Non descarto, teño falado moitas veces con Estefanía, que hai que mellorar o servicio, quizás, inda que non hai lista de espera, demos de solución as listas de espera, de alguma maneira pois, intentar pois, aumentar plazas para que a máxima xente posible do noso concello de alguma maneira pois, teña lugar a un servicio que non é un servicio básico, pero si é un servicio moi necesario. Entón, planteamos que ese servicio empeza a ter un copago de 95 euros ao mes, sempre pendientes desa xente pois, que non teña unha serie de ingresos mínimos e darlle unha serie de coberturas para que, independientemente do estatus social no que vivas, podas, de alguma maneira, pois, ter acceso a esa serie de servicios que, repito, que a mellor pois, non son servicios básicos, non son servicios obligatorios, pero son servicios dos cales me sinto moi orgulloso, sobre todo de non cancelar o no verán como facían gobernos anteriores. Con esa serie de medidas que imos a tomar, pois, de alguma maneira, o Concello de Santa Comba teria 34.200 euros máis. Para que? Pois para mellorar ese servicio ou para ter outros servicios, etcétera, etcétera. Actividades deportivas, idem de lienzo. Certo é que me di alguna señora, algún señor, ai, no Concello de Vimianzo non cobran, ou no Concello este non cobran, sí, pero que alguén me diga un Concello da Diputación da Coruña, un, e si fallo, pediré disculpas aquí, que aumentara tanto as actividades deportivas, a oferta de actividades deportivas, como fixo a miña concellera Patricia Val. Un ejemplo é a sinaxe de mantenimiento que se levaba solicitando durante moitísimos anos en ubicacións que pues, estaban deprimidas completamente, como ubicacións como San Xoán de Grisó. En San Xoán de Grisó non había sinaxe de mantenimiento. E ora, curiosamente, hai 14 personas anotadas, dando uso a unha casa da escola pues, que non tiña uso hasta ora. Ou en Barbeira. En Barbeira, a xente, cando empecéi ca idea de establecer algún tipo de actividade, non vai a vir a xente, non vai, bueno, pois hai 13 personas que de alguna maneira están disfrutando esa actividade.
Digo sinaxe e mantenimiento porque é un tema recurrente, un tema do que se falou moito. Durante a campaña electoral, cando se gastou moi por encima das posibilidades e se acabou co remanente do Concello de Santa Comba, aquí veuse sacando peito data de arqueo do Concello de Santa Comba que deixaban 1.100.000 euros. Data de arqueo, sin pagar as nóminas, a día 20 e pico de maio, sin pagar as nóminas e sin pagar os seguros sociales e todo eso, que suman preto de medio millón de euros. Onte, está mal vai o Concello, digo porque hai algún que ten dito, quen acabou cos cartos? E mira, eu creo que irá mellor ou peor, pero creo que a xente viu o que pasou. A día de onte o Concello de Santa Comba nas súas contas tiña 1.700.000 euros. Ese é a liquidez que ten o Concello de Santa Comba. Non ten que ver cas facturas que se deben e non ten que ver co remanente que veremos ora na conta xeral do ano 2023, do remanente, pois que se gastou neste Concello millóns e millóns de euros nos últimos 2 anos que non se ven en absoluto. Non se ven, creo que está vendo bastante máis ahora o traballo, facendo un traballo máis austero e facendo un traballo, sobre todo, que beneficie a máxima xente posible. Entón, non ten nada que ver a liquidez, podo lle dar un informe, por se o quere mencionar aquí, dos cartos que había onte nas contas do Concello de Santa Comba que superaban 1.700.000 euros, condicionado a que hai parte pois, que quedan para certificacións de obras, dos plans de obras que estamos desarrollando, e pois, outras partes pois, que, de alguma maneira, temos que ter para pagar as nóminas dos nosos traballadores e traballadoras. Outra das medidas pois, que se van a tomar é, de alguma maneira, ir reducindo paulatinamente o gasto en personal que ten o Concello de Santa Comba. Eu nunca fun, non é que for amante da política municipal, pero sí que teño escuitado algún pleno cando era desconcelleiras con antigo alcalde José Antonio Chabelo, e algún fragmento pois, na época de Landeira, que daquela pois, non se retransmitían, e sempre era recurrente, incluso pois, de oídas da corporación, pois, que está, de parte da corporación que está presente aquí ahora mismo, que había un gasto moi grande en personal, unha inversión, partindo da base de que todos somos necesarios, pero, repito, vimos ao Concello de Santa Comba a tomar medidas. Non vale de nada estar de 6 anos na alcaldía e que non se vexa un progreso no Concello de Santa Comba, que se está vendo, e máis que se vai a ver ao largo deste mandato. Entón, sempre se falou do exceso personal que ten o Concello de Santa Comba, chegando a invertir, a veces é condicionado polos obradores de emprego, que hai que adiantar as nóminas, e despois pois, devolve a Xunta de Galicia, pero chegamos pois, a invertir casi o 60% do orzamento municipal en personal. Que quere decir eso? Que non podes afrontar ningún tipo de inversións fora dos plans de obras. Entón, no período que vai de 2 a 4 anos, vai haber subilacións mínimo de 6 personas, que miraremos de alguna maneira, van incluídas aquí, non vou a personalizar. Estamos moi contentos con eles, pero pois, habrá que tomar esta serie de medidas que xa nos marca o Ministerio, e por eso digo que é un punto de inflexión acoller, pois, estar neste plan de axuste, e, bueno, pois hai 6 personas que se van a subilar, que moi probablemente un amplio porcentaje, 4 ou 5 desas plazas, non imos a cubrir, e imos a intentar, pois, sobre todo administrativamente, pegar un vuelco ao Concello de Santa Comba, e sobre todo, pois, de alguma maneira, non invertir máis do 50% do orzamento municipal en personal. Entón, son medidas que xa están tomando, medidas que irán entrando paulativamente en vigor, o recibo do lixo, pois, o IBI será en setembro do ano que ven, as actividades deportivas condicionadas polo cambio de ordenanzas que non se tocaron en 15 anos, vale? Son condicionadas a súa implantación nese tipo de actividades no mes de xaneiro ou no mes de febreiro. Entón, con esta reducción de personal do día mañán, ou con isto non cubrir as plazas, pois o Concello de Santa Comba tería un aforro de máis de... Un segundinho, perdón. ...228.838,37 euros. Entón, xa levamos preto de 700.000 euros que alarga, cando se estabilice o Concello de Santa Comba, pois vamos a ter pois, esos fondos para afrontar pois, novas inversións. Isto non quere decir, isto é unha previsión, non quere decir que algunha desas plazas pois, se vayan a cubrir. Quero yo recordar tamén, polo que veña despois, pola intervención
que teña a señora Pose que non nos chegaba co que gastábamos en personal. Que indi íbamos sacar máis plazas. Indi íbamos sacar máis. Non nos chegaba e queríamos superar a Corcubión. Queríamos superar o 60% de gasto en personal. Non sei por qué. Non sei por qué. Pero ven que metemos varias plazas para sacar, 4 ou 5 plazas, cando chegamos aquí que había nos orzamentos, para sacar e ter inda máis personal. Inda queríamos ter máis personal para despós pois, non ter a capacidade dun ano contratar unha empresa para facer unha apertura de cunetas ou para facer uns desbroces puntuales ou para facer un tramo de acera ou para levar a auga a diferentes puntos de varias parroquias, etc. etc. Outra sorpresa máis dos veciños e das veciñas de Frieiro. Cantos anos levaban solicitando a auga? Pois, que non está facendo? Nos. Estámoslo facendo nos ahora. E queremos seguir pois, levando servicios básicos a unha serie pois, de parroquias que hasta ahora pois, non se pudo facer. Non se pudo facer porque non se tomaban medidas. Se non tomas medidas, obviamente pois, non vas poder ter inversión o día de mañá. Vale, despois, outra das medidas que xa se tomou foron as indemnizacións que había por acudir a órganos colexiados dentro do horario de traballo. Antiguamente, pois, nunha xunta de goberna local, pois, os traballadores dentro do seu horario de traballo, non digo que non o mereceran, pero é que eu non sei hasta que punto, incluso, cando falamos de legalidade, ten a súa legalidade, pois cobrábanse certas. Estabas dentro do teu horario de traballo, facías, pois, asistencia en pleno, cobrábalo. Eu non dudo, pois, de que pois, os traballadores ou quen corresponda, pois, eso, pois, lle gustara. Pero unha cousa é o que gustara, intentar contentar a todo o mundo, e outra cousa é querer afrontar un concello, pois, que estea máis saneado. Nesa serie do que acabo de mencionar, de iniciativas, pois, o Concello de Santa Comba forra preto de 9.000 euros o ano. Vale. Paso ya a palabra ao Grupo Popular. Quero tomar os primeiros minutos para facer referencia ao tema da votación da inclusión. No seu día, precisamente, o Grupo Popular xa fixo a salvedad de que iba a falar da medida que habría que haber tomado o señor alcalde, que cando lle preguntou o secretario, prácticamente non lle deixou nin contestar, e non lle quedou máis remedio que dicir que non. E xa dicen que non era para votar o pleno abaixo, nin que iba a ter necesidade de seguir mencionando isto porque eu non quería que o POS se perdera. Simplemente era unha cuestión de legalidade. Usted, que é tan pulcro que fai todo tan ben, pois ver que de vez en cando tamén se equivoca ou non sabe, nin quer aprender, nin quer rectificar. Porque o Grupo Popular nunca vai a votar en contra dun POS que ven con cartos da Diputación. Eso sí, quere que as cousas se fagan ben para que non haxa problemas logo de aprobalo. É usted o que está metendo o fogo no asador, porque eu, en ese día, xa dicen que non pretendía para nada votar iso abaixo, pero que quería que se fixera legal. E o máis bonito que ahora me di que a culpa é de alguén. Xa sei que lle gusta moito votar fora pelotas, que aquí usted sempre ten a verdad, e que lle gusta moito votar a culpa de outro. Pois, non, asuma a súa responsabilidade. Usted é verdadeiro responsable de iso. Xa lle digo, o Grupo Popular non o fixo por escrito porque non ten intención de votar nada abaixo neste Concello, ora que sí. Se o señor alcalde ahora mismo ven aquí a salvar, que non meta pata e que non sea eso, perdón pola expresión de meta pata, que é unha expresión moi vulgar igual para o señor alcalde co nivel que ten, pero vamos a ver, as cousas hai que facelas ben. Vale, polo ben dos vecinos. Solo un segundo, señora Pose, non ten a palabra ahora mismo. Si, sigo no meu turno de palabra, non ten por que retirarme. Non ten por que retirarme. Estoulle dicindo educadamente, vai a seguir falando. Non ten por que retirarme porque estou no meu turno de palabra. Espera un segundinho, simplemente lle quero comentar, vale, que polo ben, polo desarrollo dun pleno, do maior organismo do Concello de Santa Comba, intento utilizar outras expresións. Creo que desde este lado se está tratando totalmente educada e non é normal que a representante dun partido político utilice esas expresións. Eu creo que se de alguma maneira usted se esforza, que non dudo que teña capacidade, ten moita capacidade, podrá utilizar unhas palabras, pois, de alguma maneira, para que esta presidencia non teña que chamar o orden o día de mañán e para, de alguma maneira, pois, respetar este, o maior organismo do Concello de Santa Comba, que é este pleno. Vale? Pode continuar.
Hombre, moitas gracias pola salvedad, pero eu creo que o pobo de Santa Comba pode comprobar en todas as grabacións que temos nos plenos anteriores quen era aquí o que faltaba o respeto. Pero, bueno, seguiremos no noso punto. Non hai problema que a xente sabe moi ben e ten capacidade de decidir e non que usted lle impoña a súa decisión. Como decíamos, é un plan de axuste que se trae aquí en donde o que se trata é de subir os impuestos aos nosos veciños. O que se trata é de conseguir máis fondos para o Concello, para que os veciños paguen máis, tendo máis servicios ou menos servicios, pero sí. Pero non se preocuparon vostedes de facer un axuste nas súas dedicacións que teñen mensuales. Siguen cobrando o mismo, non se acuerdan de axustar os seus sueldos, nin tampouco de facer os axustes para pagar todos os seus favores electorales, ben a nivel de personal ou ben de obras. Efectivamente, o IVA urbano no 13 habíase subido e logo se redujo. Espero que vostede, cando se pase precisamente este período, pois que xa se ha recuperado este Concello do ano e medio de fasto que se leva de facendo de goberno por parte dos socialistas, e que se recupere este Concello, que se volva ao seu valor anterior. Se é un plan de axuste, pois é un plan temporal, que espero que se volva a recuperar ese índice do 0,42 e non que se manteña no 0,50 como se fixo en anos precedentes por gobernos anteriores. Efectivamente, o plan de emprendemento é un plan en donde realmente o que se trata é que viñeran empresas a Santa Comba, pero non calquera empresa, empresas que en función do número de traballadores iba a ter un nivel de reducción, tanto nos valores do ICIO, como do IBI, como do IAE, que non tiña, que nunca chegou a esos valores. Pero, bueno, usted aí realmente xoga con términos conta de valores que, en certo modo, non sei se son realistas ou non. Pero mire por donde que ao final xa a verdad, porque se nos acordamos na primeira roda destas radiofónicas que había ido dado usted ao Concello, nesta radio do Concello, alá no mes de junio, cando se entra como alcalde, decía que neste Concello era unha barbaridade, que había unha deuda de 3 millóns de euros, ou de 2 millóns e pico, e ora di que precisamente, ou acaba de decir fai nada, que había 1.100.000 euros de facturas, entón non son 3 millóns, aí algo falla, ou se equivocaba antes, ou se equivoca ahora, perdone, sigo no meu turno. Entonces, se yo tiña 1.100.000, non? Sí, 1.100.000 euros, cando antes falaba de 3 millóns, no, que pasa, que antes mentía, ahora non mente, no, vale. María, no. No impuesto das construccións e desinstalacións, perdón, que isto no meu turno de palabra. Sí, disculpe usted. Entonces, aí estamos, vamos a impoñer un aumento do ICIO para que las empresas que veñan a Santa Comba a crear puestos de traballo, e non tan só puestos de traballo, a crear riqueza, é verdad, puestos de traballo non tanto, porque hoxendía que a mecanización, que a motorización e que a digitalización a veces non é tanto puestos de traballo como si que veñan empresas que generan riquezas no interno, no entorno, pero non, que veñan empresas pequeniñas, as grandes, sean eólicas ou sea de outro grupo, porque non todas as empresas que teñen un importe de inversión de 2 millóns van a ser eólicas, poden ser calquer outro tipo de digitales, da informática, da construcción, calquer outro tipo de empresas que podrían traer a riqueza ao noso concello, ahora que, gracias a Dios, gracias a Xunta de Galicia, vais a ampliar ese polígono que temos en 200.000 metros, un primer cuadrado, unha primeira actuación, en unha futura de 70.000 metros máis cuadrados. Entonces, si ampliamos o polígono para que veñan empresas grandes, ora usted vai e aumenta o ICIO, bueno, pois que vayan para os concellos laterales, que aí seguro que teñen un ICIO máis económico, entonces non hai problema ningún. Respecto ás modificacións das tasas, pois das actividades culturales, bueno, sorprendíame cando un día aquí se decía que cobrando ora as actividades de cultura, que así se fomentaba a cultura, cobrando tasas e entradas polas obras de teatro. A cultura non se fomenta económicamente, de toda a vida, na sociedade, incluso cando foi gratuita, fai moitos anos que non existía prácticamente ninguna moneda, o desarrollo da cultura era algo altruista, non económico. Respecto ao tema do lixo, teño que recordarlle que o goberno seu socialista o que implón ese aumento da tarifa de Sogama, que sea o seu propio goberno que faga esa regularización, que gasten menos os políticos como vostedes nos vosos sueldos e non repercutan a incremento do recibo do lixo, non digo eu que non haxa unha previa regularización, que parece ser que é usted o único alcalde que ven aquí ahora a regularizar nada. Home, non sei o que fixeron, non falo solo por eu como alcaldesa, como María Pose. En todas as épocas, des distintos alcaldes intentaron regularizar na medida do posible calquer servicio, millor ou peor, pero non vai a ser usted ahora aquí alma salvadora, que venga a facer o que fixeron os outros alcaldes, poder intentar regularizar todo, eso sí, de forma legal, non con formas raras
que despois di que se pagaba a prensa, pero pagabas a prensa oficialmente, non con maniobras orquestales que parece ser que andan por aí bailando. De outra forma, tamén, eso, vamos a empezar a cobrar novas tasas, vamos a cobrar por facer bodas civiles, por expedir documentos, por publicidad, vamos a cobrar aos nosos veciños por todo, por calquer actividade que veñan a facer ese concello, a noso concello. Eso sí, nós, os nosos sueldos, nin os tocamos. Como decía ahora mismo, que iban a baixar a órganos colegiados. O sea que os meus concelleiros que non cobraban, como eu, cando non cobrei da vez pasada, porque viñera a cobrar 120 euros unha vez cada 15 días, que en total serían 240 euros ao mes, eso é moito. Pero 2.500 euros ao mes que cobran os seus concejales, 4.500 euros que cobra usted, máis a Seguridade Social correspondiente, que ao final son 20.000 euros cada mes, eso non son gastos. Cando das tasas que nos, bueno, das participacións desos 120 euros que nos cobrábamos por asistencia a órganos colegiados, aí non se paga a parte da Seguridade Social, cando dunha nómina sí que hai que pagar casi un 40% da Seguridade Social, ou sea, 2.500 máis casi un 40 e 4.500 máis casi un 40. Se ustedes queren reducir o personal, fan moi ben. Ora, que eso sí, non engaña a xente. No noso presupuesto de 2023 non se creaban novos postos para atraer a máis xente. Si se crearon algún puesto en donde se intentaba reorganizar os servicios e crear funcións novas, e había dúas plazas que eran de promoción interna. Non quería hacer que se fuera a crear dúas novas plazas, sino que se iban a promocionar internamente os traballadores para, de alguna forma, poder asentarse e, de alguna forma, hombre, vamos a ver, perdone, cando os meus concellales falan sempre se chama atención, espero que aquí teñan o mismo trato. Entonces, o que decía eu, non se creaban as dúas plazas para crear atrás a máis xente deste concello. Non era simplemente para unha reorganización que xa que se estaba levando a cabo a RPT, era unha recomendación por parte da empresa de reorganizar e de asentar os puestos e as de funcións e dedicacións de cada unha das persoas que estaban facendo esas funcións como fan a día de hoxe, pero sin estar asentadas no seu propio puesto de traballo cualificado. Entón, era unha forma de alguna forma, regularizar o mismo personal, non sin aumentar plazas. Eso sí, habíanse aumentado unhas plazas en axuda a domicilio, en SAF, porque era importante que eso tamén o mantuvo usted, como tamén o que usted mantuvo as dúas plazas na guardería, en donde sabíamos que facían falta máis profesionales que non foran mestras, e ademais tiñamos unha subvención da Xunta de Galicia que financiaba parte desas dúas plazas que se iban a crear. Por iso se habían creado. Total, que no 2023 o personal é o mismo que mantén usted, pero non se iban a aumentar, sino que se iban a gestionar dúas promocións internas e logo as outras plazas que usted xa mantivo. Así que deixe de mentir e de manipular a información, que xa sabemos o que gusta a usted. É verdad, na campaña electoral doulle moito resultado, e aí está. Pero ten 4 anos para demostrar todas as mentiras e todas as barbaridades que hizo na campaña, como que aquí se esclavizaba todo o mundo, porque parece ser que se traballaba moito, e ora levan negociación con os traballadores e parece que non lle resolve. O sea, que todo ese que prometiu quedouse en aguas de borrajas. Ven aquí tamén un plan de axuste para intentar disminuir a cantidad de personal, non só de personal funcionario ou fijo, si tamén de temporal. Pois leva unha temporada que debe ser que ten pendiente moitos favores electorales, porque non fai máis que facer pequenas sustitucións de baixas, o que supón un gasto que a veces se podría reorganizar o servicio, como fixeron outros alcaldes. Hai servicios que sí que se poden reorganizar, que se poden distribuir aos traballadores, para evitar facer unha nova contratación, para evitar aumentar o gasto de personal, pero eso sí, ustedes non se baixan os sueldos, non, non. Síguese tirando dos cartos de que pagan os nosos veciños de impuestos, e iso parecelle que é un bo proceso, como tamén ora vanse a reducir os contratos menores, que é unha recomendación que ten aquí. Así franse procesos abertos que ustedes vos colgan na plataforma de contratación, que aquí ora temos que ser todos duchos no tema de contratación, colga os procesos de contratación de servicios nunha plataforma que realmente é de obras, e claro, os nosos veciños non se enteran, pero claro, transparencia, xa se ve esa transparencia. Perdón, isto non me trono de palabra, non sei. Non, non, pero é que eu cando usted dixa barbaridades, eu cando dixas barbaridades, usted cando dixas barbaridades, eu non me río. Sin embargo, usted parece que sí que se ría. Entón, temos aquí unha serie de inversións
Como tamén, moi orgulloso que no capítulo sexto destes presupuestos deste ano, pues, reducía as inversións 615 mil euros, efectivamente. Reducía as inversións que son obras para os veciños, porque as deudas e todas esas facturas que quedaron pendientes do noso goberno, que antes eran de 3 millóns, 2 millóns e pico, ahora xa é de 1 millón 100, esos son servicios aprobados, que se contrataron, que son servicios para os veciños, obras que algunhas así se pagaron con medios propios, outros eran financiados pola Xunta, pola Diputación. Entonces, a mitad das cousas salen a relucir cando unha vez se dan uns valores e outros outros. No, ainda sigo, perdone, o que pasa que... Vai ultimando, despois ten outro turno. Vale, pero o primeiro meu turno quero seguir tamén, con ele. Tamén quero moitas cousas, pero ten un minuto para acabar o turno, e despois ten outro. Ahora mismo, Ahora mismo falaba da acta de Arqueo. Ten un minuto, e despois segundo turno. Un minuto xa fai momento que o tiña. Usted falou ahora mismo da acta de Arqueo que tiña 1.700.000 euros, me parece moi ben. Acábase de recuperar os 900.000 euros pendientes do IDAE e que sepa eu, a día de hoxe, usted non pagou as nóminas, que estamos a día 24. Igual que o día 13, cando eu falaba de que daba neste concello pois 1.400.000 ou 300.000 euros, as nóminas non se pagaran, porque que eu sepa, a 13 de junio nunca se pagaron a 13 de mes as nóminas. Entón, que era ou non, as mentiras aparecen e os cartos están aí. E, ao final, vense nos resultados. Parece ser que usted é o único que trae aquí servicios. Pois que eu sepa, nós creamos o Centro de Atención Temperá, que ora ustedes, gracias a Dios, que van a aumentar e firmaron o convenio para aumentar as plazas, pois fomos nosos promotores de eso, igual que fomos nós os talleres de deterioro cognitivo que empezamos facendo con a subvención que nos daba a Xunta, logo con medios... Vaya rematando o seu turno. E agora mismo ustedes manteñen. E ora ainda por encima o queren cobrar. Claro, non será gratuito e os veciños tiñan un mes que non se facía, ou dous, pero os veciños van a pagar 95 por 12, pois imagínese, aí casi 1000 euros... E iso non é gasto, non, iso ainda teñen que aplaudir as orellas. Van a ter todo o ano, pois mire, con esos 1000 euros que aforraban, pense, podían pagar eles unhas tareas eses dos meses de verano. Non intente confundir a xente que lle gusta, os servicios todos os anos se van creando en función das necesidades, en razón, ya que a población iba aumentando, pois creouse as necesidades do Servicio de Atención Temperá, pedimos nos para aumentar tamén a guardería, igual que o servicio este. Non é por botarnos flores, porque ustedes crearon unhas cousas e outros crearon outras, pero non veña usted a vender como se nunca se sentaron a regularizar nada. Parece que usted é aquí o salvador. Pois allí digo, o plan este noso, teremos un segundo turno, pero o resumen de todo este, que realmente é un plan de rescate do Concello por parte, gracias á gran gestión do señor Romar, pero máis bonito que non fai mella nos seus sueldos, nin fai mella nos seus favores electorales, fai mella nos bolsillos dos nosos veciños de Santa Comba. Vale. Un segundo. Bueno, levamos non sei cantos anos desde que se ven os plenos ejercendo pois esta maneira de facer política, unha maneira de facer política que non pasa en Ames, non pasa en Mazaricos, non pasa en Valdedobra e non pasa en casa ningún concello, nin en Negreira, nin na Baña, nin en ningún sitio. É simplemente unha política de falar para adiante, falar sin dato ningún, sin preparación ninguna, pasando polo concello de Santa Comba. Sendo representante do Concello de Santa Comba durante máis de 10 anos e falando para adiante. Falando absoluto. E non propondo nada, porque non vexo ninguna proposta, nin acercou ninguna proposta o Partido Popular. Os convocaran ou non os convocaran. Ninguna proposta en un ano e 4 meses. Nin a primeira. Un papel, hai que cambiar o plan de ordenación municipal. Bueno, pois aí está. Hai cambiar o plan de ordenación. Esa é a proposta do Partido Popular nesta legislatura. Dentro de 2 anos e 7 meses vai haber outra vez eleccións e veremos o que pasa. Saberemos que deciden os veciños e as veciñas, porque esta serie de medidas que se están levando a cabo, que se levan levando a cabo durante 1 ano e 4 meses, que nadie se atreviu a leválas a cabo, porque aquí no Concello de Santa Comba
nos últimos anos, é casi que entendible de alguma maneira, desde a última maioria absoluta de Toja para Jó, o que se fixo é intentar ganar voto a voto. Non tiña maioria, había que facer un pacto, moción de censura daqui e dalá, e claro, había que ganar voto a voto. E ora, mírase o conjunto. Dixo moitas cousas. Dixo moitas cousas e vamos a empezar para intentar dar resposta a todos, inda que non había ninguna pregunta, son só apreciacións e afirmacións. Sueldo dos concelleiros. Estando voste no goberno, parece que nadie cobraba. Cando estaba voste no goberno, e cobrábase bruto 22.000 euros cada un dos concelleiros. Cantas horas estaban no Concello de Santa Comba? E había algún ou alguna que sí, e que traballou, e que sei que se esforzou. Pero canto estaban, se non estaban atendendo os seus negocios? Iso é bruto. O que cobra que digan que unha é mentira a xente cando se di cunha concelleira ou un concelleiro con 75% de dedicación cobran 2.500 euros. Iso non é verídico. Estamos falando de bruto. Cobran igual que calquera oficial de obras do Concello de Santa Comba. A 12 pagas sobre 1.700 euros. 12 pagas, non hai pagas extras. E o de coalcalde gana 5.000 euros ao mes, digo yo unha cousa, netos, merecíos, ben merecidos, polo traballo que estou facendo, e non quero parecer prepotente. Sabe o calquera? Sabe calquera quen estaba onte as 11 da noite na obra da Avenida Santiago? E quen está de domingo a domingo cobrando 3.017 euros netos ao mes sin pagas extras? Sabo Juan, por exemplo, que me ve continuamente ali. Iso é ineludible, ou seja, ineludible o traballo que se está facendo. Ineludible, que antes non había. Os veciños non sabían a quen chamarlle. A ver quen atendía aos veciños, a quen os atende de domingo a domingo. Entón, se temos un gasto bruto actual dos concelleiros ao mes... Un segundo... Se temos un gasto bruto de cerca de 170.000 euros, antiguamente, porque a alcaldesa non cobraba, vale? A alcaldesa non cobrar todas as retribucións que tiña das xuntas de goberno, das comisións informativas, dos plenos, parece que non o cobraba, parece que o daba para os participantes de deterioro cognitivo que lle quitaba o servicio. No verán, iban pa casa. No verán, iban pa casa. E ali depois as arreglarían. Na casa as arreglarían as súas familias sin poder ter unhas horas libres ao largo do día. Ou a Seguridade Social, que por certo fai pouco tuve unha reunión na Xunta de Galicia pola Seguridade Social, e están quitando paulatinamente en todos os sitios. Non hai aposta ninguna pola Seguridade Social. Atendendo un día a semana que temos aquí, que ao final depois aténdese, pois, calquer día, atendendo hasta xente de outros concellos, que é unha das medidas pois, que teremos que tomar o día de mañán, que non nos pertenece. Vindo moitísima xente a Santa Comba, para de alguma maneira, pois, que os asesoren, cando a Xunta de Galicia está sacando todos os servicios. Ahora a Xunta de Galicia, porque parecen que son moi bons, sí que ya hai que dar a gracia, pero a Xunta de Galicia utiliza isto para facer unha consulta de un señor ou dunha señora que non saben facer un trámite ante a Seguridade Social. Pois non o penso permitir. Mentre eu sei alcalde, e vai haber Seguridade Social. E deterioro cognitivo, vais a mellorar e vai a verlo todos os anos. E si, vais a cobrar o servicio. Non é, eu non me escondo aquí. Vais a cobrar o servicio de deterioro cognitivo para mellorálo. E para sufragar un 60% dos costes. Mañá mismo irei falar con eles. A ver se hai tan escarnio e a xente tolea porque se cobra un servicio para melloralo. Non entendo. Non entendo ir en contra desto. Non vai a pasar, porque vais a ver todo o traballo que se fai. Pero en maio de 2027, se entrar outro gobernante, reto a que non o cobre o servicio. Usted non vai entrar. Non sei se irá de candidata do Partido Popular. Pero se entra... Rétolle, por favor, a que todas estas medidas que facemos non as faga. Devolvo o anterior. Non cobra a ginásia de mantenimiento o último ano. A ver se gana 4 votos.
e siga tendo en 11 sitios. A Vilar non xa leve a outros sitios. Non leve os campamentos a ningún tipo de sitio, só centralizamos Santa Comba. Entonces, eu penso que de vez en cando alguna mentira non estaba mal, algunha na máis, tendo en conta que entendo un pouco o xogo da oposición. A oposición, se a un lle vai ben, a outro vai lle mal. Estánse tomando medidas valientes e non se está escondendo de nada. Medidas valientes non só a nivel político, senón a nivel de que a min gustaríame vivir toda a miña vida en Santa Comba, e para iso hai que ter un concello que fiscalmente sea viable, non esperar a campaña electoral que se está vendo e gastar por encima das actividades. Usted falou ahora, además aparece grabado, calquera persona que o vexa, calquera persona que o vexa, un chico que acaba de entrar, que se remita ao que se dixo con anterioridade. As miñas palabras foron 1.100.000 euros de liquidez cando se marchou en maio. Ahora se din que só era factura. Se din que só eran as facturas pendientes de pago. As facturas pendientes de pago superaban os 3 millóns de euros. E o problema non é eso, das facturas pendientes de pago. O problema é que remanente había aquí, porque aquí crucificouse a un alcalde que estuvo antes, por épocas de coronavirus, gastaron a parte do remanente. Pois ustedes deixaron a menos, de momento, na liquidación, na conta anual do ano 2022, que só rendimos no pleno, menos 27 mil euros, creo que eran. Veremos ora, na do 2023, ca mitad da gestión. E gustaríame que preparara ese pleno, porque eu vou non preparar, prepara ese pleno para justificar todo o que gastou nos tres asesores, un deles non cobraba, o que fixeron ca radio, etcétera, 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 periódicos, etcétera, etcétera, moita festa, e seguimos. Entonces, o tema dos sueldos, van a basar a seguinte campaña electoral neso. Verase se a xente admite que un traballador, porque son traballadores, un traballador como son estas catro personas que teñen unha retribución por facer un moi bo traballo de domingo a domingo, veremos se a xente o admite ou non, 1.700 euros ao mes. Hai varias personas daqui que no seu traballo cobraban bastante máis. Bastante máis. E decidiron dar este paso porque yo pedín e porque queren un concello viable. Entonces, a mí non fai falta que eu, gracias a Dios, isto está me valendo para ter a piel ben dura. Xa tiña, xa non viña desnudo ao concello de Santa Comba. Pero calquer día, pídalle disculpa se quere por decir cobran 2.500 euros ao mes. Igual que o alcalde cobra 4.500, eh? Non digo que non o merezca. Non digo que non o merezca. Fai un rato acaban de decir que todos os gobernos regularizaron. Non sei que regularizou este. Menos anos que estuvo, non sei que regularizou. Non sei. Porque falan de inversións, de que se deixan de facer de inversións agora, vaianllo decir que ahora vamos a empezar con fondos propios dentro de pouco, vaianllo decir aos veciños e as veciñas de Loureiro, vaian decirlle que a obra é súa. Do Loureiro, vaianllo decir tamén a xente, as 13 casas esas, con representación popular durante moitos anos no concello, que non teñen auga, que lleguemos a levarnos, vai a yo decir aos veciños e as veciñas do Busto, que se lle vai a aglomerar toda a reta do Busto e ondos ramales, vai a yo decir a Mostaza, que non sei se fui alguna vez usted a Mostaza, sabe onde queda? A Mostaza, vai a Estevez, a casa desa señora que ten a entrada en barro, e de paso tamén, se lle queda tempo, vaya a visitar as travesas que hasta tiña, que teño, pois teño que decirlo, teme certa simpatía, pareceme un tío con certa elegancia, un tío que tiña que estar aquí ose diante, que foi antigo concejal do Partido Popular, vale? Vaianlle decir como teñen o camiño ao lado da casa, vaianlle decir a todas esas familias que yo pediron durante moitos anos e non o pudo facer. Faremos un balance dentro de 2 anos e medio, antes das eleccións, de que se fixo durante estes 4 anos e que se fixo, non digo durante os últimos 4, durante os 8. Que a xente valore durante os últimos 8 anos sin estar eu, cantas obras se fixeron no concello e cantas se van a facer comigo. E cantas se van a facer comigo. Tamén hai cousas que ao mellor non son mérito meu, pero hai sorpresas, como este plan de obras 2025, que vai chegar máis asinación que nunca,
Esas subvencións conseguimos da Xunta de Galicia, que yo hai que agradecer neste punto, do seu color, subvencións para pistas de camiños que depois din que non están as cunetas feitas e que rompemos tubos, e todas as subvencións que estamos recibindo en que estamos invertindo tamén. Porque hai que recordar que un concello ten os fondos que ten, se non se toman medidas, pero dentro de iso hai que ver en que se gestionan os concellos. Fai un rato, fai dous meses, o Concello de Santa Comba adquiriu un coche para a policía local, co fondo de compensación. Que se comprara o ano anterior que a señora Pose? Un dron de 7.000 euros, un dron de 6.000 e pico euros, para vigilar os incendios forestales. Ese é o criterio que tiñan. E ven pa aquí, e para adiante. Para adiante. Que todo está moi mal, que valore a xente. Non é o que percibo eu. Habendo problemas, obviamente, porque se toman decisións. Aquí era moi cómodo chegar, estar aquí, non facer absolutamente nada, tres meses antes das eleccións intentamos facer unhas pinceladas e a ver que pasa. Só digo, prefiero non ser alcalde a marchar pola porta de atrás do Concello de Santa Comba. Creo que queda aclarado dos sueldos, sendo que van seguir repetindo, van a seguir repetindo durante moito tempo. As comparativas son odiosas, pero miren, miren o traballo que fai Noelia Baleato, miren o traballo que fai Patricia Val, miren o traballo que fai Estefanía e miren o traballo que fai o Concelleiro de Obras. Eles dous só cobran os plenos, etc., etc. Tamén non traballades mal, menos, pero bueno, é normal, xa lo menos non te enfades, vale? Mirade o traballo que fan eles. Estos chicos de aquí, que son os que están levantando o Concello de Santa Comba e facendo algo por fin, non esperando tres meses antes das eleccións. Favores personales. Favores personales nas plazas. Cando antes para entrar no lume, a min trouxeron o examen para casa. Ese era os favores que tiñades antes. E ora, gracias a Dios, si eres de fora, o mellor tes unha opción para entrar. Antes non se presentaba xente de fora, estaba o pescado vendido. Ai, ai, ai. A xente terá apreciacións, tomaránse decisións, pero a xente tonta, tonta non é. Despois, o do ICIO, volvemos ao ICIO das inversións de Santa Comba. Subiuse o ICIO, xa fai varios plenos, ven aquí constatado, vale, para posibles inversións no Concello de Santa Comba de máis de 2 millóns de euros. Subiuse ao 4%, ben, con moitos condicionantes, e xa se falou, con moitos condicionantes. Para que? Para o tema das empresas eólicas e dos asentamentos das empresas eólicas, que non estou en contra deles, pero sí en contra desta serie de proxectos do Estado tamén, de Pedro Sánchez, vale, e tamén da Xunta de Galicia. Non sei se usted sabe a diferencia de cando un parque eólico ven imposto polo Estado ou ven da Xunta de Galicia. Nada en contra desas empresas, pero sí desa ubicación a de estar cerca dos veciños. Habrá que preguntarle aos veciños de Barbeira cando usted foi a intentar condicionar a que firmaran uns meses antes das eleccións. Perdiu moitos votos aí, É normal que usted este a favor das empresas eólicas, tendo a todo o Partido Popular de Galicia enchufado nas empresas eólicas, como un exalcalde que había aquí. Acabou de ser alcalde, imputado, e metémolo nun eólica. Entonces, e depois digo unha cosa, os impuestos aos ricos. Se eu estuvera no Estado dirigindo o país, metolle máis impuestos aos ricos como hai Dios. Claro que sí. Os que temos suerte de que non a familia na que caímos, teremos que pagar máis. Solo que iso a nivel municipal non é tan fácil de gestionar. ADN socialista, nin que fóramos tan malos, Nin que fóramos tan malos, vale? É lógica, incluso hai xente do Partido Popular o xeito que opina exactamente igual. O que máis ten, terá que dar máis para manter os servicios básicos. Digo eu, non é que aquí non é unha invención miña. É unha postura que se defende durante moitísimos anos. O tema das eólicas, moi ben, o da cultura para faturar, bona deixarei. Bona deixarei, habrá que falar que as señoras do rural que realizaron obra de teatro o outro día, xa sei, onde son, cando por primeira vez cobraron polo traballo que realizaron, 250 euros. Depois, creo que hubo aí o tema do IVA que decía San, bueno, son cousas que podemos discutir ca xente, pero nós nunca tachamos, Nunca tachamos, Nunca, sempre hai o día seguinte empezar a cero, sempre. E quizás sea a subentú é que non temos orgullo de momento, pero sempre. Sempre, nunca censuramos a xente. Pode haber apreciacións,
pero o día seguinte empezamos cero. Esa xente ora está recibindo unha serie de cartos, pois por preparación, para comprar vestiario, etcétera, etcétera, e pondo valor a cultura. Non como antes, que se iba por 20 entradas e depois non se iba aos actos. Non se iba, collíase 20, ou a mellor xa collíamos directamente e repartíamoslos por aí. Entón, estás cobrando algo simbólico, para que? Para traer máis actuacións, e para de alguma maneira que sean actuacións máis competentes, e dar un salto de calidad. Vaille decir a calquera compañía, que hai compañías potentes, que é máis conocidas, que se non se cobra unha entrada, xa non traballan. Entón, non creo que sea a morte nada. Se eu estou ali cas entradas e alguén non o pode pagar, non se preocupe que eu pago. Agora non diga que é porque teño moito sueldo. Vale? Non, porque está increíble. Vale, seguindo. Bueno, da escola infantil, eso pareceme increíble que chegues ao goberno e que teñas que facer unha obra en 2 días, sin proxecto, sin absolutamente nada, unha ampliación. Veña máis personal para a escola infantil. Veña que isto parece o Concello de Santa Coma, somos Amancio Ortega aquí. E veña, máis personal, o 70% de personal. Vamos a buscar máis personal, vamos a buscar duplicidades. Mira, temos 140 empleados no Concello de Santa Coma, que é unha vergonza, que nunca se tomara medidas. E moi bons traballadores, a maior parte deles, pero hai outros que non tanto. E digo lle máis, hai, e atrévome, hai 3 ou 4 personas que su día de mañan marchan, non se nota no Concello de Santa Comba. Habría que ver que volver ao pasado, quen lle axudou a esa xente. Porque non sei se había exámenes daquela. Hai 3 ou 4 personas que ademais fastidian o traballo do resto e hai no que decir e non hai medio ningún a comentálo. Pero ainda lle queremos crear unha plaza. Queremos lle dar a plaza. Non vai a ser. Seguimos contratando personal, seguimos. As plazas esas de educadora infantil, había 7 personas que sabían que iban que entrar na escola infantil. Algúnha traballadora miña que se lle prometiu para que non me votara. Ui, María, si tal. Eso funcionaba antes, pero ahora, gracias a Dios, a xente pensa un pouco. E a xente analizará o contexto entero do que está facendo e o que se facía. Eso vese na calle. Iso vese na calle. Tamén é un traballo organizativo dos concelleiros, etcétera, etcétera. Unha apreciación, guardería, decímolo todos, e a mín pásame. Eu diríalle, co talante que isto ten, a experiencia política que ten, que lle chame escola infantil. Ali non se garda nada, non se gardan cans, nin se gardan nenos. Porque todo mundo, a ver se avanzamos un pouco. Que non pasa nada. A mín a veces tamén me pasa. E non sei se temos a nomenclatura en algún sitio, pero non se garda nada ali. Ali edúcase. E, por certo, edúcase moi ben. Inda casa tiranteces con algún ou con algún. Crearon o centro de atención temperá. Crearon unha maravilla. E depois chegaba o verán e cerrábano. No verán cerrábamos o centro de atención temperá. Porque non facía falta. Non facía falta. Incluso sei de algunha persona da candidatura do Grupo Popular que se presentou antes das eleccións ou en plenas eleccións para decir de alguma maneira, cuidado que como entra Alberto vai vos quitar o servicio. Demostrouse. Entramos o 17 de junio e seguimos con déficit do Concello de Santa Comba, decidimos continuar o servicio. Iso é así, eh? Iso a mellora mentira tamén. Habrá que ir falar ca señora da Pardiñeira ou habrá que ir falar con certas personas de por que se cerraba antes e o contento que están ahora co servicio, porque ven unha estabilidade, ven para hacia onde queremos dirigir o noso concello. Xa que foron tantas cousas, algunha máis que mencionar, que vexades. Que pasa, que dixo do RPT? Dixo que se fixara, non? Toma. Igual que aprobou o convenio, unha barbarea, aprobou, non? Por favor, se le trola. Bueno, é igual, contra iso non se pode luchar. Vamos a deixar que anden. Gracias a Dios non se van a sacar máis plazas fijas. Gracias a Dios ou as mínimas para que non haste problema. Porque é normal que todo mundo desconfíe. É normal que todo mundo desconfíe cos precedentes que temos. E iso sabes. E listo. Bueno, Evaristo, eu, se queres falar de iso, fala. Non se quero meter ningún compromiso. Cando acabe de falar, comentarei se queres. E se non, non fai falta que fales en absoluto, eu creo que está máis que claro. Creo que en ningún momento xa amedrentei nese pleno para que falaras ou non. Non sei que opinas, entendo que non queiras mollarte, entendo. E dame absolutamente igual, pero pareceme increíble que eu, además de ter que afrontar
certas cousas do Concello de Santa Comba, ir aprendendo certas cousas do Concello de Santa Comba, teña que ser secretario e interventor tamén. Non, non é tan increíble, María. Vale, despois... Pois sí, señor. Gracias polo de señor. Cultura para faturar. Bien. Gobernos socialistas. Todos intentaron regularizar. Todos. Gostaríame que no siguiente turno me dixera unha ou dúas medidas en 8 anos que fixera usted para regularizar o déficit do Concello de Santa Comba. Generar menos, vale, ter menos ingresos dos gastos que temos. Bodas civiles. Pois mira, as bodas civiles, non sei se foi un fallo, pero eu creo que será un apartado genérico. As bodas civiles non se van a cobrar. Teño certa habilidade para eles e preparo discurso amoroso e creo que non o fago mal de todo. Incluso me chaman de outros concellos. Espero que non estén enfadados certos alcaldes, pero de momento non imos a cobrar. Igual o día que emprenda a tocar a harmónica, como facía don Manuel Turnes, ese día quizás cobre. Página de licitacións do Estado, que parece que o inventamos nós. Para obras, para servicios e para todo o que supere un contrato menor. Solo que si non sabemos a diferencia entre un contrato mellor e un aberto, é mellor coller ir para casa. Pero eses teñen que ir obligatoriamente todos para aí. Todos. É sabio todo o mundo. E o que non o sepa, María, pois terá que dedicar unhas horas. O sea, todo aparece publicado na página de licitacións do Estado. Ahora mismo, da xente que estamos aquí, igual non sei quen sabe entrar ali a mirar unha cosa. A mí enseñoume Pablo. Vale. Segundo turno de palabra, Grupo Popular. Pois, enhorabuena, porque temos un speech aquí do señor alcalde en donde parece ser que é o El Salvador o que fai todo e sigue movendo, transformando a realidade incluso casi reíndose do resto de personal. Parece ser que aquí é o único que prepara os plenos e dille que os teremos sin preparar. Usted que sabe se preparamos os plenos ou non, ora que por supuesto que nos llevo a dar esa información. E vamos a ver, enfádase todo, dice aquí unha, di, mete, el pode meter palabrotas, como hai Dios que non sei que, e os outros chamanos a atención, o sea, el pode utilizar todos os tacos que quera, pero os outros non. Cando sabemos, con todo o ano e medio que levamos aquí de plenos grabados, que realmente aquí o único que faltou o respeto de maleducado, fui vostede en uns cuantos plenos. Parece ser que ora que se está moderando, parece que se levou algún tirón de orellas. Debe de ser eso. Entón, a verdade que é o que di usted, a forma, o que pasa é que normalmente a xente vese reflejada nos seus actos e fala do que falan eles. Esa forma de facer política que usted acusa os anteriores é a forma de política que ten usted de facer. Eso sí, non lle permito que minta, porque os meus concejales estaban aquí traballando todo o que necesitaban. E se tiñan que ir a facer algún hora o seu traballo, que había en concreto só unha persona, suplía horas con fin de semana o domingo. Non é este único, era o que faltaba, que fora este único alcalde que lle molestaron un domingo ou por un día pola noite. Eso foi vostede, fun eu e foron todos os alcaldes. Ou se cree que é vostede o único alcalde que dá solución aos seus concelleiros. Aquí, nestas corporacións, nestas que pasaron na presente, e no futuro, os veciños acuden aos representantes políticos cando lle coincide, cando necesitan, e non é o teu Salvador que estar aquí las 24 horas, porque todos os alcaldes que estuvemos aquí fomos alcaldes 24 horas. Sí, señor. E aquí, os únicos que tiñan dedicación eran 4 personas, das que, efectivamente, 3 delas non tiñan seu traballo paralelo, senón que estaban aquí o pé do cañón. E no momento que tuveron o seu traballo, precisamente ese que di usted que ten o camiño estropeado, tuvo a dignidade que no momento que tuvo unha plaza de funcionario, deixou de cobrar a dedicación. E mire por donde pois eran pintado, non 33.000 euros menos o ano que se deixaban de cobrar, 22.000 euros que era que cobraban os nosos, menos que se deixaba de cobrar. De tal forma que neste último trimestre, no último semestre, no ano 23, xa solo tiñamos 3 dedicacións, en donde unha por problemas personales en febreiro tamén dimitiu e ao final, pois mire, que desde marzo a maio só se cobraban 2 dedicacións, 2 dedicacións de 1.200 euros, cando vostedes siguen cobrando 4 dedicacións de 1.700, máis os seus 4.500, e o ayuntamento funcionaba
funcionaba exactamente igual. Perdone, pero estou no meu turno de palabra. Entonces, gustalle moito, como digo, transformar a verdad, vendendo carros e mureas, que porque leva facendo todo, e ademais non se pon colorado. Non se pon colorado porque, como está acostumbrando a mentir por inercia, vamos a ver, nos andábamos pedindo voto, de eso sen nada. Usted sí que ahora mismo, xa, desde o primeiro día, desde o de 28 de maio, de 23 ao día seguinte, xa estaba pedindo o día para o voto para as próximas, pedindo voto, o día voto todos os días. Que pasa? Que ten medo e sabe que vai perder a alcaldía dentro de 2 anos e medio. Entón, ten que se cercionar, está ahora mismo lavando a cabeza a todo o mundo, dicindo que todos éramos moi malos, que ele é aquí o único salvador para que dentro de 2 anos e medio siga cobrando 4.500 euros, que é o que lle interesa, porque traballar moito follón, pero o traballo estáse facendo mismo do ayuntamiento, e non amedrente a nadie, nin intente a min ora tamén poñerme unha cara de simpático, porque simpático xo sabemos que ten, pero mala leche tamén, e os problemas que genera tamén. Ora que sí, ten a dignidade, que non ten dignidade ninguna, de matar unha persona, pero día sí, perdón, matar en un bo sentido, fastidiar unha persona e logo intentar recuperala. Hombre, hai que ter principios sobre todo. Entón, que non ten vergonza en ganar dos votos sí que os intenta ganar usted. Vou dicir unha cousa, parece que non ten moi claro que servicios dependen da Xunta, que servicios dependen do Ministerio do Goberno Central. Que eu sepa, a Seguridade Social depende do Ministerio, non depende da Xunta. Entón, non sei que vai arreglar o servicio de atención á Seguridade Social a Xunta se depende do Ministerio, en tal caso irá junto ao delegado de Goberno, que é do seu color, pero non vai a Xunta o que non ten que arreglar, ni minta tampouco, porque entón está intentando tergiversar que está facendo algo que non foi aí, que vai visitar algo que non, realmente non está facendo. Na próxima legislatura, xa Dios dirá, se os servicios se manteñan ou non, non se preocupe usted, que xa estaremos aquí para preocuparnos deses servicios se se teñen que manter, se hai que volver a reducir o ICIO, se hai que velar pola seguridade dos nosos veciños, polos seus intereses económicos. Usted ora gestione 2 anos e medio que lle quedan, porque o futuro xa Dios dirá. E non vai a ser usted o que desde a oposición nos teña que decir a nos o que temos que facer, porque a verdad que usted fala das mentiras, as mentiras son as súas, é forma de gobernar todos os días. Aquí, o xogo é a súa forma de facer goberno. Iso falaba por nós, non, non. Nós aquí, non é o xogo que estamos facendo desde a oposición, a forma de gobernar. Nós aquí nunca xogamos, nin no goberno, nin no oposición. Iso sí. Xa lle digo, usted vese reflejado nas súas palabras. Pa usted xogar é normal, tomarlle o pelo a xente normal, e volvo a repetir, tomarlle o pelo, igual que usted dixo outra barbaridade. E volvo a decir as mentiras, ou intentar buscar o voto desde o primeiro día baixo das pedras. Está obsesionado con esos 4.500 euros que cobra todos os meses, llegar e dicir que yo soy alcalde, que está por encima de todo, e despois ningún traballador ten que marchar a urgencias con un ataque de ansiedade normal. Esa é a súa forma de gobernar. Usted o que di que está orgulloso de vivir en Santa Comba, e resulta que monta empresa en Negreira. En vez de crear riqueza no Concello de Santa Comba, monte a súa empresa en Negreira. E non ten vergonza de dicilo, moi orgulloso de vivir en Santa Comba, é porque non montou a súa empresa en Negreira. Entón, a verdad que usted mismo mostra incoherencias, porque a verdad que non ten sentido. Cando nos marchamos daqui no 2019, había un remanente que habíamos conseguido superar. Empezáramos no goberno no ano 17 con remanente de menos 600.000 euros e gracias a esos plans que fixemos internamente na nosa legislatura do 17 ou 19, cando gobernábamos xunto con Terra Galega, conseguimos facer un axuste económico, pero non sin necesidade de intervención da Hacienda, sino facendo unha boa legislación, unha boa coherencia, un bon servicio administrativo, en donde que a nosa fiscalización conseguimos co remanente deste Concello baixara de 2.500 negativos a 600.000 euros positivos, o remanente. Ese remanente que despois chegou a incrementarse, espere, perdón, é ao revés, o remanente era, perdón, de 1.200.000 euros cando empezáramos no 17 e termináramos no 19, sí, con el positivo de 600.000. Entón, ese remanente que foi o que lle quedou aquí, isto está mal, equivoquei meu, o remanente no ano 17 era de mes no 600.000, habíase partido nun remanente, porque isto estaba tirando da memoria, no ano 2013 había un remanente negativo neste Concello de 1.200.000 que, cando chegamos noso goberno, no ano 16, era de menos 600.000 euros. E conseguimos que ese era un superávit de 1.200.000 euros de remanente no ano 19, que logo, xa, con ese remanente de 1.200.000 da época do coronavirus, en donde dice usted que se gastou moitos cartos,
o señor Barbeira, pois non se gastou precisamente na gestión nin no coronavirus, porque non sabemos que durante o coronavirus todos os servicios se paralizaron, todas as actividades deportivas culturales que se aforraron un montón de cartos que non terían que ir a conta do remanente, senón que os gastos propio entre as axudas do Estado e as axudas da Xunta non había que tirar dese remanente. Ora que, bueno, usted andaba por aquí polo Concello e usted sabré onde se fixeron, onde se gastaron esos cartos do remanente, inda que, bueno, ora vai de bo, pero sabe moi ben o que pasaba daquela e non sei os cartos. Ora que teño moi claro que na gestión dos tres anos levantamos este Concello cun plan de axuste particular, non obligado pola Xunta. Cando cheguei aquí, efectivamente, no ano 21 costónos moitísimo intentar solventar toda esa situación. Estuvemos un ano que non se podía invertir porque tiñamos unha situación totalmente desajustada. En o último ano que estuve, que total estuve en dous anos desta última legislatura, a verdad que era moi, moi difícil poder remontar todo. Di que usted que... Perdón, as mentiras, o xogo, eso xa vos digo. Se non lle fai falta, usted di que os concelleiros que lle fai falta cobrar. Que a usted, que non lle fai falta, que entregar os abonos, pois por que cobra? Fai un momento que decía que, usted, que por usted non lle faltaría o cartos, pois non cobre. E mire, o que se regularizaron varias cousas, pero, por exemplo, o convenio laboral empezárase conmigo no 19, durante o señor Barbeira paralizarse, eu recupereino por un problema de traballadores quedara paralizado, efectivamente, en maio do 23 era o último borrador que o que usted aprobou sin facer ninguna modificación. Eso sí, entre que vai a Xunta eso, tocou usted aprobar, pero deixou, aprobou no tal e como habíamos deixado nosos. Hai moitas aldeas que usted seguro que non conoce. Eu conozco onde está Mostaza e onde está moito máis tal, pero non se preocupe, nin tampouco lle teño que dar explicacións. O balance das obras, usted fai unhas nun punto, nos nas nosas fixamos noutro. Ora, que iso sí, facémolas as obras porque son necesidades dos veciños, pero non lle vendemos todos os días os favores para que nos voten, porque usted parece que só fai as obras para vender os favores. De feito, non fai moito nun destos plenos, pode ser rir, porque xa sabemos que é a súa metódica, rirse de todo o mundo, incluso de min, pero non me importa. Xa sabemos que usted mismo, nun destos plenos, dixo que era moi importante facer obras porque era forma de ganar votos para as próximas eleccións. Está moi preocupado polas próximas eleccións e xa sabemos que, efectivamente, está todos os días vendendo esas pequenas obras que toda a vida se fixeron, sin necesidade de votarlas nin de refresgarlas por diante aos seus veciños. O tema dos eólicos é usted o que fai hincapé nos eólicos. Eu, cando falei dese 4% que se vai a poder aplicar a calquera empresa grande, non só do sector eólico, que veña a Santa Comba, que se está, de alguna forma, restringindo que veña a noso concello. Pero é que usted está obsesionado cos eólicos. Eu nunca farei dos eólicos máis que cando usted quere. É verdade, este punto xa se discutiu no seu día cando se aprobou. Que yo volvamos a traer aquí é porque volvo a facer referencia na memoria esta, pero non é ninguna novedade. Xa habíamos valorado en o seu día. E na noso goberno nunca se censurou a nadie. Cousase que sí, usted trata moi diferentemente a xente según sea de color. Xa sabemos, non nos vai mentir, pero xa sabemos a súa forma de mentir, de gobernar. Reír, facer o que lle dá gana, mentir a xente e despois intentar justificarse e facer aquí unha gran parodia que usted aquí o gran salvador, cando sabemos moi ben a onde vai este goberno. Da escola infantil, como sempre, minte, porque cando se solicitou a subvención, mandouse unha memoria. E despois, cando se aprobou a subvención para que aprobaran, claro que houve que aprobar un proxecto. E ese proxecto se presentou. Estaba todo coordinado con educación para utilizar un recinto, para poder cambiar os nenos e facer esa obra adiante. O que pasa? Que a usted non lle convén. Son 200 e pico mil euros que a Xunta de Galicia nos daba para poder facer esa ampliación para que a nosa guardería que entraran máis nenos, non sei se está en plazo ou non, pero eu nunca prometín nada que non fora realidad, porque xa era unha realidad. A Xunta, con aportación municipal, iba a facer unha ampliación en onde cabía a posibilidad de entrar dúas personas. Dúas personas que eu nunca prometín esas plazas a cambio de ningún voto. É que usted sí que o fai, e usted ve reflejado nos outros o que usted fai. Está visto que usted, a súa forma de gobernar, é botarlle a culpa aos da oposición de todo o que usted está facendo e que lle gustaría facer, pero que non lle gusta que facer. Pode sentir como, non lle vou dicir o término, porque yo parece mal, pero bueno, aquí, gracias a Dios, sabemos defendernos. E non vimos aquí a xogar, vimos aquí a gobernar e a defender os veciños, como non había ninguna duplicidade de plazas. Non este intente engañar. As plazas eran as que eran e nada máis que o que se intentaba era de reorganizar os servicios. Vamos a ver. A verdad que, en general,
está visto que intenta transformar a realidade, intenta, do que eu digo, darlle a volta para que parezca que aquí vemos a pasar o tempo, que non estamos facendo nada, que o único que goberna aquí que traballe é vostede, pois que eu sepa o que é responsable de facer o traballo precisamente é vostede, que por iso está no goberno, é o que tenga batuta, sempre nos ignorou porque falta neste ano e medio o primeiro acto público ou algún momento que queira decida facer algo que conte con nós. Entón, non conta con nós, non nos invita, nos ignora, ainda se ríe por encima de nós, e ven aquí a falar de consenso. Ven aquí que nós facemos unha política de xogo, que vimos a xogar, que sepa o que se dedica ao xogo son vostede, non nós. Non sei, meu compañero, quer dicir algo nesta parte. Na seguinte, pero igual non entra, certo, en donde no seguinte punto ou aquí. Alberto, con permiso. Si quería comentar algo respecto máis ao tema do plan de asuste, máis dos préstamos. Non sei se despois, na seguinte votación, nos vas dar opción de palabra, turno de palabra, senón. Pois senón, fala agora. Respecto, é igual, vamos a ver. Volvendo outra vez ao por que estamos aquí, o motivo do pleno extraordinario, desde este grupo entendemos que as obligacións que temos de pago cos proveedores hai nas que afrontar, inevitablemente, o sea, do mellor xeito posible, entendemos que ese préstamo, ese trámite con Hacienda, pois, se é o mellor mecanismo, facelo. A segunda parte é o plan de asuste. No plan de asuste, creemos que se podían haber tomado medidas antes, recordo vos, cando se aprobaron os presupuestos 2024, eu mismo vos dicen, oye, esperado un pouco, en particular que a RPT, en particular cos postos de traballo. Hai medidas que están aquí reflejadas neste plan de asuste, que naquel momento xa se podían haber iniciado. En calquera caso, o plan de asuste debería de empezar por revisión dos costes, sobre todo dos gastos fijos. Ninguén se mete cas inversións, porque as inversións, o que sí sabemos é que este concello, me parece que ten 700 km de camiños, inabarcables con calquera plan de inversións que queira facer calquera grupo. Calquera grupo que teña terá as súas prioridades para facer inversións e as súas prioridades nos servicios mínimos que quere cubrir. Pero sempre temos que ter un límite, que é a línea vermella do equilibrio presupuestario. Entón, hai temas, en aquel momento fixera referencia en particular a RPT, porque creo que estábamos falando de 126 traballadores, que me parece moito. Pero non sei se son necesarios ou non, que era o que vos decía en aquel momento, que decía que non o sabemos, porque non sabemos a descripción dos puestos de traballo de cada un, non sabemos se efectivamente hai que cubrirlos ou non. Entón, en ese sentido, adiantarvos que co plan de asuste non estamos de acordo. Os agradezco moitísimo a dinámica da túa intervención, non só por facer marketing político, nin porque teña máis ou menos sintonía contigo, pero eu penso que é así como avanza un concello, sobre todo intentando dar estabilidade cando nos pronunciamos cada un dos concelleros, que intentamos facer e non intentando barrar, pero bueno, sí que teño que contestarte a certas cousas. O de RPT, fai pouco, fai 3 ou 4 días, firmei un acuerdo ca empresa que estaba, en teoría, contratada polo antigo goberno para realizar ese RPT. Entón, eu, de alguna maneira, consideramos todos que a RPT non se fixo absolutamente nada, sabeno tamén os traballadores, un RPT non pode derimirse ou limitarse, mellor dito, a enviar 2 correos electrónicos aos traballadores. Entón, hai que facer unha RPT seria. Chegamos ao consenso de que non se vai abonar, vai se rescindir o contrato, non se vai abonar absolutamente nada. Obviamente, pois quizás teña que darche a razón no tema do personal. Un RPT moi probablemente sea a clave, pero temos que ter en conta unha cousa que as RPTs. Canto se tarda en facer un RPT? Claro, hacia aí, creo que coincidimos, hacia onde se ten que dirigir o Concello de Santa Comba, pero son medidas, de alguma maneira, excepcionales, que eu prefiero ser positivo co do plan do ajuste. Teño falado con alcaldes que despós vigilan o que gastes e o que non. É que é o que necesita o Concello de Santa Comba desde fai 15 anos. De alguma maneira, ter menos libertad. Eu, ca pouca experiencia política que teño, sinceramente penso que os políticos temos demasiada libertad
en certos trámites no Concello que tiñan que vir marcados desde a Xunta de Galicia ou desde o Estado. Un exemplo, o servicio da súa no fogar, pois en cada Concello está dunha maneira. Todos sabemos que é unha competencia, non digo impropia, pero sin financiación, pois que de alguna maneira está lastrando os Concellos por esa inversión nos tempos por nos que vivimos, de población envellecida, etc. etc. Teño que darche a razón de RPT, pero quizás non nos tempos. Un RPT, sendo justos, pois dudo que leve menos de 3 anos, vaise a meter nos orzamentos do ano que ven, obviamente, e vaise intentar, obviamente, afrontar. Si que coincidimos, e nos tempos, pois probablemente, tamén, moitas gracias por esta intervención. Vamos a pasar a votar. Votos a favor. Votos en contra. Vale, queda aprobado, 7 votos a favor e 4 votos en contra. Simplemente comentar que non teño nada que decir á intervención da señora Pose. Todo o que di é verdad. Mentimos en todo. Todo o que di é verdad. Eran bonísimos, non somos moi malos. Punto número 3º, aprobación da formalización do préstamo co fondo de financiación a entidades locais e compartimento do fondo de ordenación. Bueno, igual que no punto anterior, pois hai que votar a urgencia da inclusión ao non pasar por dictamen da Comisión Informativa. E, bueno, pois a urgencia, pois de alguma maneira podemos explicar, igual que no punto anterior, pois desa dos tempos. Ben marcada polos tempos, pois, de entregar esa serie de documentación ao Ministerio, tamén polos tempos deste cambio, entre comillas, pois, de intervención, e tamén, pois, que, de alguma maneira, as empresas que se quixeran acoller a ese plan de rescate de 980 e pico mil euros que nos van a conceder, pois, tiñan que facer unha serie de trámites. E, sobre todo, destes tres que motivos, sobre todo, pois, ben condicionado eso polos tempos pois, que nos marca o Ministerio. Paso a palabra ao Grupo da Oposición. Volvo a repetir o que no outro caso. Me parece moi ben que se faga... Repito yo mismo que no primeiro punto. Parece unha forma coherente de levar a cabo isto de votar a inclusión. Considero que sí que ten urgencia ou que non estou de acordo que agora en que se planteou o pleno. Vale, entendo perfectamente o Dora, simplemente pois, é condicionado polos tempos. Se o fixéramos mañán de tarde, pois, podíamos entrar en algún tipo de complicación ou ter que entrar. Todos os, tamén tesorería, pois, de alguna maneira, sentíase máis liberado pois, se fodíamos de mañán, porque pois, ten unhas horas máis para traballar por posibles contratempos. Certo é que intentaremos, non igual que vostede cando era concelleira de Servicios Sociales, intentaremos, pois, de alguma maneira, por os plenos a unhas horas máis considerables para que veñan todos, indo que, bueno, a experiencia que teño de momento, a poucos plenos viñeron todos, sea a hora que sea. E, sendo o maior organismo do Concello de Santa Comba, hai que saber a donde se ven. E se hai un pleno, no traballo teñen que deixar irse ao pleno porque eres un representante do Concello. Vamos a pasar a votar entón a inclusión. ¿Votos a favor desta inclusión? Vale, aprobada por unanimidade. 2 presentes. Bien, por acordo da Comisión Delegada para Asuntos Económicos de 24 de xuño do ano 2024, esta entidade local quedou incluída de forma obligatoria no procedimento de pago a proveedores, que lle permitirá financiar as obrigas pendientes de pago de todas aquelas facturas que tiveran entrada no rexistro administrativo con data límite o 31 de marzo do ano 2024. Que quer dizer, pois, ese préstamo é para ese primeiro trimestre, finiquitar todas as facturas por medio de 900 e pico mil euros que nos concede o Estado a interés cero e con cadencia pois, de 3 anos. E establecendo a data límite de presentación de dita información o 9 de outubro de 2024 e incorporada a relación certificada de todas as obrigas pendientes de pago que cumpran os requisitos e condicións establecidas no acordo da CEDGAE. Co obxecto de formalizar a operación de endebedamento para poder financiar as obrigas de pago correspondentes ao presente procedimento, os plenos das corporacións locais deberán aprobar os plans de axuste que serán informados
polos interventores, tendo en conta a condicionalidade prevista nos artigos 45 e 46.2 do Real Decreto Lei 17/2024 do 26 de decembro. De acordo con normativa de aplicación, o acordo do Pleno da Corporación Local de aprobación do Plan de Axuste incluirá un punto separado na orde do día da mesma sesión, a aprobación da formalización do préstamo do compartimento do Fondo de Ordenación indicado indicando que a formalización se realizará nas condicións financeiras acordadas. A vista dos anteriores antecedentes, tendo en conta a normativa de aplicación, considérase que a seguinte proposta de resolución se adecua á legislación aplicable, procedendo a súa aprobación polo Pleno da Corporación e a estes efectos por esta alcaldía. Emítese a seguinte proposta ao Pleno da Corporación. Punto primeiro da proposta, aprobar a formalización do préstamo compartimento de ordenación, do Fondo Compartimento de Ordenación. Segundo, dita formalización realizarase nas condicións financieras que ordena a Comisión Delegada do Goberno en Asuntos Económicos. Paso a palabra ao Grupo da Oposición. Bueno, pues lo que traemos aquí, como decíamos antes, pues hay que precisamente que o Estado le exija a usted hacer ese plan de ajuste que levábamos en un primer punto. O sea, que realmente esto es el punto de partida para llevar a cabo todo lo que vamos discutiendo en el punto anterior. Como ya dicen, efectivamente está obligado por parte de Hacienda, por parte del Estado, a hacer este plan de ajuste porque usted no tuvo capacidad de gestión suficiente para realmente regularizar la situación del concello. Elevou-na a un estado catatónico, como quen quere dicir. Sin embargo, como lle comentaba eu, nos tres anos, do 16 a 19, habíamos tido unha situación parecida, pero cunha boa gestión interna, sin necesidade de que nos intervira Hacienda, habíamos conseguido, pois eso, que a gestión, ajustando gastos e adecuando as necesidades dos veciños, pasáramos, inda que eu antes me equivocara, de un remanente negativo en junio de 16 de menos 600.000 euros a un remanente positivo de 1.500. Despois veo a época do coronavirus, veo a herencia que nos deixaron anterior goberno e tivemos precisamente eses dous anos para intentar regularizar que, a pesar de que eses dous anos, como deste de goberno, dous anos, pois do 21 a 23, que habían sido un desastre, pero, sin embargo, os días medios de pago, promedio de pago de días a proveedores, que está sempre en relación ca deuda de facturas pendentes de pago, pois, mira, durante o ano 21, precisamente, cando nos chegamos en marzo, estaba en 56 días de pago de medio de facturas, en xuño conseguímoslo baixar a 26, en setembro a 19, e en diciembre do 21 os nosos proveedores cobraban a 11 días as facturas. O sea, que habíamos feito, a pesar do estado catatónico, que estaba despois do coronavirus este concello, pois estábase pagando a 11,42. No ano 22 tamén se mantén en 35, oscila 35, 22, 20, e incluso 18, e no primeiro trimestre, que é cando se consiguen consolidar e aprobar todas esas inversións que estaban pendientes, aí é onde se empeza a aumentar o período de pago debido ao tema do IDAE, pero o CEO de días de pago está en 43 días, que tampouco non é nada descabellado. Aí chegamos, entonces, en junio de 23, en donde estaba o teito de pago, máis ou menos, en eso sobre 40 días, 43, 97. Como decía usted, había un montón de deuda, que ahora xa non se sabe cal é, porque usted cada día dá unha fecha distinta. Deuda en donde, dentro do período normal de pago, había sobre 400.000 euros de facturas que o deixara todas as obligacións nosas reconocidas, e logo o resto eran inversións que se estaban ejecutando, inversións que algunhas se iban pagar con medios propios, pero outras tamén con cartos provenientes da Diputación e da Xunta, que, o sea, que toda esa deuda catastrófica que había, según vostede, que ahora parece que non é tan grande, pero bueno, eu estou aquí anda xugando cos números. Pois, eso, son financiadas, hai aportacións de outras administracións e vanse pagando. Entón, resulta que aí o período de pago era de 40.000, pero aí chegamos a que a finales do 23, cando usted leva 6 meses de goberno, mire por donde 6 meses de a súa gran gestión, claro, como di usted, gran gestión,
Está visto que o pobo de Santa Comba sabe que non é tan gran gestión porque está vendo como está o pobo. E aí realmente Hacienda nos di que efectivamente que hai reconocidas pendientes de pago 1.800.000 euros. 1.800.000 euros e acádase un período medio de pago de 117 días. Nunca no Concello de Santa Comba facía tantos anos que se estaba pendiente de pagar aos concellos. Nada, levaba medio ano, ustedes seguían cobrando o mismo. Como decía meu compañeiro, nese plan de ajuste habría que ajustar un pouco que eran seus sueldos, pero non se preocuparon. Ustedes cobran o mismo que quen aquí son os perjudicados, son os veciños. E aí chegamos ao primeiro trimestre, en donde xa a deuda, mire por donde, no primeiro trimestre, que eu sepa non gobernaba María Pose. Según Hacienda, en diciembre do 23, a deuda pendiente de pagar deste concello era 1.885.000 euros. Pero logo, no primeiro trimestre, gestión absoluta do señor Romar, a deuda ascende a 1.000.000 de euros máis. Son datos da Hacienda, do Ministerio. Do Ministerio que depende do socialista. Non vai ser que os da Xunta, como son de PP, que é ilegal. Pero, bueno, como usted é capaz de dicir calquer cosa, aí estamos. O Ministerio dinos que en un trimestre o gasto ascendiu a 1.000.000 de euros. Aí están os seus favores, os seus malfacer, as súas malas inversións. Detalles pequeninos. Cambiamos 4 bancos, pintamos 2 rayas para ter contentos os veciños. Pero nada, os camiños abandonados, non se limpia nada. Sí, temos 700 kilómetros de pistas, as mesmas que tínhamos fai moitos anos, pero sempre se iban abordando. Moitos anos. Pero, entonces, pouco a pouco, igual que a última concentración parcelaria, habíanse incluído 80 kilómetros máis. Non creí, Fran. Entonces, non se preocupe. Entonces, está falando, non se preocupe. Entonces, chegamos a ver que no primeiro trimestre do ano, en Hacienda, aparece 1.000.000 de euros de deuda da gestión famosa súa. Aí xa non era gestión de María Pose. O sea, que usted, que decía que había ben deuda, precisamente, en vez de mermar a deuda, o que fai? Aumentar máis deuda a proveedores, comprando un montón de cousas, tirando arcillas por aí, pagando os seus favores electorales, que é o único que está facendo, porque logo o general non mantense. Claro, aí ven a facer as obras que estaban pendientes, homen, do 2009, non sei se despediron algúns alcaldes ou non, pero igual foi o seu favor electoral, que che fai falta? Ti tranquila que che fajo, e así xa está. E para a próxima, xa ven de hora, bótame para 2000 logo, xa bótame no 2027, non vai ser o demo, que deixe de cobrar os 4.500 euros. E ainda por donde, non temos datos da Hacienda do que era a deuda viva no segundo trimestre do 2024, pero sí temos o período medio de pago que ascendiu a 234 días, casi 8 meses que teñen que esperar os nosos veciños, nosos proveedores, en cobrar. Pois parece que a gestión non é tan boa, porque estamos incrementando por unha barbaridade a deuda. Eso xa non é culpa da señora Pose, porque ustedes levan ano e medio, e precisamente este ano 24 é súa gestión pura e dura. En ese gestión resulta que temos un incremento pois dunha barbaridade de días, de meses. E non diga que era culpa de María Pose, porque resulta que xa acaban de ingresar os 900.000 euros do IDAE, por eso temos esas arcas pois, con 900.000 euros máis, un cartos que sí que había que abonar, pero... Aparte deso, non houve gestión suficiente para manter o que era o gasto, se iuse gastando a destajo, en cousas pequenas, actividades que se camuflan, que parece ser que non se gasta tanto, pero logo hai gastos que se meten en outras partidas para que desa forma disimular un pouco. E simplemente, o meu resumen é que teño de quedar enhoraboa polo ano perdido de gestión, xa se ve os datos que saliron publicados, que, bueno, mire por onde... Algún publica, outros buscámoslos, temos guardados, outros publican nas redes, para que se vexa cal é a realidade deste ano e medio de goberno, en donde, dado que non hai capacidade de gestión interna, ten que vir a Hacienda a requerirnos. Ten que vir a Hacienda a facer un reajuste. E non é voluntario, é obligatorio. E non só ese reajuste, sino que entramos en Santa Comba, e sí, hai unhas obras que teño que reconocer, que era unha gran necesidade, era unha obra, unha do 2020, outra do 2003, que no noso goberno, xa non o 18 se había presentado ese proxecto por temas, perdón, no 19, nas vísperas das eleccións, no ano 18 presentarase, levarase a Xunta, pero bueno, había outras prioridades, deixouse para logo levar en 2 partidas na siguiente legislatura, ora se está levando, ora se está ejecutando, algo necesario pues, para o pobo de Santa Comba, que hasta ahora, neste ano e medio, as súas actuacións, 4 cousas para ter contentas a xente. Eso sí, chegamos en Santa Comba, abandono total, sobre todo, pois entramos no jardín, un ano e medio sin mantelo. Lle guste o máis ou lle guste menos, se está mantido, queda decente. Se non lle gusta, vale. Cada un foi unha opción, un proxecto que presentaron os do Obradoiro, eu respeteino, máis bonito, máis feo, pero, bueno, era un cambio para darlle vida a ese jardín. Ahora non, ahora se lle pon os bancos nas entradas, uns bancos, que, por certo, non sabemos onde van os outros bancos, un bancos útiles, ahora ponos uns bancos
Bueno, se lle gustan a usted, usted é hora que manda. Entón, nos aí pouco temos que dicir. Eso sí, Santa Comba, primeira imagen de abandono. As parroquias, as carreteras, abandonadas. Este é o cambio que prometía usted. É un cambio a peor. É o de equilibrio do noso concello. Sí, eu xa sei que sí, que vostede vende. Home, normal que venda. Como víamos estudiar nos medios, é o alcalde que máis cobra. Se o alcalde que máis cobra, terá que, polo menos, que justificar que cobra, inda que sea con mentiras, inda que sea que palabrerías. Eso sí, ese é o cambio de a súa legislatura. Yo cobro, e miento, e prometo, e sigo prometiendo, pero sigo cobrando mis 4.500 euros. Certo é que dixo unha verdade. Os descuentos, claro, normal. Home, nos descuentos, non. Solo faltaría que usted non tributara. Quere falar usted? Sí, sí, de vez en cando cando usted intervén. Pero ahora xa non le pido o turno. Sí. Perfecto. E cobro 3.017 ou 3.047 euros ao mes. Non o vou publicar nas redes, como fixo algún. Resérvome para 3 ou 4 meses antes da campaña. De momento vamos dedicarnos a traballar, que boa falta fai. Das obras de como están as parroquias, bueno, eu ainda estaba en proceso de facerme cando o Partido Popular de Santa Comba gobernaba no meu municipio. Entón, igual nos acordaron de Gultrís, non sei cantas veces pasaron por Gultrís, non sei cantas veces, pois ali vou aglomerar, polo Busto e dende Lianzo, ali sí que aglomeraron fai uns anos, pois ora falle falta outra vez, e vaise a facer. Esperen que saberán todas as obras que se van a facer da Avenida Santiago, mellor non falemos, xa? Mellor non falemos do proxecto da Avenida de Santiago. De todos modos, xa se saberá o día de mañán, 3 ou 4 meses antes da campaña, chégame de sobra para desmontar todo isto que se está facendo do alcalde que máis cobra, comparado con certos alcaldes, pois, probablemente de concellos menores todos. Desa lista que subiu o que agora íntimo de usted, non hai ningún concello con máis población que Santa Comba. De todos modos, dudo moito que esta persona que sube hasta usted sepa como se establecen os sueldos dos alcaldes e as limitacións que teñen os sueldos dos alcaldes e por que se pode cobrar hasta X habitantes dunha maneira, unha cuantía e outras doutras. Entón, o sueldo neto, 1.700 euros, e o sueldo neto, 3.017. Paso a palabra outra vez. Xa lle digo, parece que usted o que venga a inventar algo, os sueldos dos alcaldes non é usted o que decide, leva moitos anos establecidos, ou se hai un máximo e un mínimo, e usted, por suposto, se cobra el máximo, non el mínimo. Bueno, antes de pasar a votar, entón, sí, a estrategia. Antes de pasar a votar, bueno, favores electorales, 1 millón de euros para os do noso color, en 6 meses. Os socialistas que hai en Santa Comba de carné, e de verdad socialistas, chegan o sueldo dun mes meu para solucionar eses posibles favores personales que piden. Jardín do Concello, deixámolo aí. Vai a obra se fixo, campeonato autonómico de petanca. De petanca que non cumplín as medidas, bueno, estás utilizando moitísimo. De feito, estamos valorando facer un club e anotarnos a Liga Galega de Petanca. Vale, eres capitán, Carlos, que ter máis tempo. Facenda tal, mira, deixo claro, se non, de alguma maneira, vou non deixar claro, se non nos obrigara o Ministerio a meternos, metíame, que é o que necesito o Concello de Santa Comba, metíame para regularizar este Concello, e creo que a xente... A ver, espera un segundo. Se ten impulsos e non controla os seus impulsos, apague o color rojo, dello o botón, se quere. Se lle digo, usted vese reflejado nos outros. Se lle dicen, usted vese reflejado nos outros, non teño máis que decir. Ben, pois ora continuo. Eses proxectos da Avenida Santiago, eses proxectos, pois que nin o saneamento iba incluído, e iba a quedar bonita esa obra, iba a quedar bonita de cuidado, igual... Eso sí que non yo permito, o saneamento é objeto desos proxectos, non minta. O alcantarillado, engañame. O saneamento... Sabes o que é o saneamento e o alcantarillado? Sabes a diferencia entre unha cousa e outra? Fala, fala. Home, maleducado, só sabemos que sí. É que usted o que quere é mofarse da xente nada máis. Hai moitas formas de preguntalo.
Eso, calquera alcalde que pasa por aquí, porque precisamente nós fomos os promotores de facer as separativas entre saneamento pluviales para descargar o problema que había na vara esa, en donde chegaba unha cousa máis a outra e non tiña capacidade de gestión se non se facían as separativas entre saneamento pluviales. Que ven usted agora aquí, e permítame o término que o poño entre paréntesis para que non lle parezca mal, despabilado a poñerse de listo frente aos outros, nada máis. Pablo, fala un segundo. Sí, estaba considerado. Ai, Dios mío. Non liu ningún proxecto, normal, fixo un da Coruña. Usted sabe máis horas a que sou concejal, usted está en... No, aquí, vamos a ver, eu quedo alucinado. Solo fai falta ir a obra e falar ca xente. Sabo Juan que traballou nesa obra ali. Por favor, que lle dé unha masterclass depois de que iba incluído no proxecto e non. O proxecto conocía perfectamente. É que é increíble. E non di unha. Bueno, pois está. Eu non o vou publicar nas redes sociales. Vamos pasar entón a votar. Votos a favor. Votos en contra. E abstencións.